No va, ahora sí que va. Bájale a la mesa, baja ahí para que Benvidas e benvidos a este pequeno festival de música e poesía co que queremos celebrar o Día das Letras Galegas. Eu sou muller. Ti, que amas sen ser amada, que sofres cando todos rín, que choras sen derramar bágoas e que ris cando todos choran. Ti, que axudas sen ser axudada, que loitas sen ter forzas, que vives querendo morrer e que morres querendo vivir. Ti, que na noite buscas unha estrela, unha luz para guiarte, unha esperanza para seguir e un camiño para non perderte. E preguntaste na escuridade, quen son eu? E ti, orgullosa, dis, esa son eu, unha muller. A lúa da nena pobre, de Xosé María Álvarez. A lúa da nena pobre debuxa na noite azul unha moeda de cobre. A nena na súa man leva unha lúa de cobre. Ser libres e marchar de viaxe, e non volver nunca. Esas viaxes longas, eternas, como a morte. Esas viaxes que fan os amantes cando se abrazan e se queren na noite.